leonés é un fenómeno lingüístico illado dentro do conxunto dialectolóxico galego. Esta fala, pois, xe é de moi antigo esta ditongación. Ti quen eres? De onde vies? Bueno, o origen non, bueno, cando viñaron asturianos e leoneses a colonizar Galicia na Edad Media, eles traían esa ditongación e quedou aquí. Manuel Fernández, que é un historiador daqui de Goián, que naceu aí ao lado, pois fixo un traballiño que se chama El habla de Goián, que é este. E nel vai establecendo un pouco cales son as características e cal pode ser a posible orixe. E el, como historiador, defende a teoría de que foi por causa dunha invasión de leoneses que hubo nesta zona na época das reconquistas, pero despois fixe unha tesiña que esta, que é o estudo descritivo da fala de Goián, con Francisco Fernández Rey, e entón seguín uns estudos máis científicos, no sentido de máis ligados ao que é a filoloxía, exclusivamente filolóxicos, en meterme aínda na parte sociolóxica ou histórica. Dentro daqui do pueblo nós temos unhas variantes, o sea, non todo o pueblo falou igual que a min. Eles, uns eran do... A carretera partía, os barrios que estaban da carretera para o monte falaban o galego común de Galicia. E os logo da zona aquí do interior falábamos os galegos de Fonteala, que decíamos nós. O que si puiden contestar, ver, despois de facer moitas grabacións en distintos barrios, porque aquí hai a teoría de que uns barrios teñen a ditongación e outros non, fixen grabacións en todos os barrios e a partir desas grabacións, feitas a xente que agora xa non está, xa morreu, pois cheguei á conclusión de que en realidade pois é unha fala que nace ao mesmo tempo, polo menos é coetánea á evolución do galego, ou despois de que o galego se formalizase xa como unha lingua independente e presenta unhas características dialectolóxicas moi claras. Así como palabras non quedan moitas diferentes, pero sobre todo a ditongación, esa sí, esa queda. E por se nós ditongamos iala, porque dice, no resto do galego dice ela na parte occidental, non irla. E entón despois, en vista de que había esas coincidencias, pois dediqueime a investigar as falas leonesas e ver que coincidencias ou diferenzas. E claro, o que máis notei foi que había máis diferenzas que coincidencias. E entón desbotei esa posible teoría, porque, ademais, se a orixe fose leonesa, pois sería unha fala que xa estaría pechada a calquera tipo de cambio, non? E incluso pois con unhas formas que terían que se parecer moito ao leonés. A partir de aí, pois cheguei á conclusión de que é unha fala que está totalmente ligada ao galego actual. E entón tamén estudei as ditongacións de Portugal. Por exemplo, tú vas aí a Valença, non quere dicir que tú vas a escoitalo, pero si nas persoas maiores decían, por exemplo, diela, e nos decimos diala. Tería que ver algo con aqueles portugueses que viñeran emigrados aquí, porque en Goián, a partir do 19, houve unha grande fuxida de xente para o Brasil, e entón quedou isto como sen homes, non? Sen xente. Entón, entre os carabineiros que viñan a guardar a fronteira e a xente que viña, pedreiros ou serradores que viñan de Portugal, pois aquí houve moitos matrimonios mixtos. A verdade é que hai moitas coincidencias que logo, bueno, intentei resaltar, para que se vexa que aquí, aínda que eles teñan a mellor, pois, unha entoación ou unha pronuncia un pouco diferente, o vocabulario prácticamente é moi común, é bastante parecido. Bueno, eles están sometidos ao estándar portugués e nós ao estándar galego. E iso vai facer que se separe máis, é dicir, que a partir de agora vai estar, a nivel lingüístico, vai se separar moito máis. Bueno, todo son hipóteses, pero que sí está claro que é unha fala galega. Está totalmente perdido. A xente, xa, os que teñen agora 40 anos e todo iso, ningún fala o goianés. Solo na casa ca abuela, si, algún así, contéstalle algo, pois falar como a abuela ou como as tíos e tal, pero logo xa non, xa van para o galego normativo, o galego do libro, non? Os rapaciños van a aprender un galego a través de xente, de mestres que non son de aquí, da zona, e despois que o que aprenden na escola xa é o estándar. Entón, manter unha fala, unha forma dialectal, fano, porque aquí hai moita xente que ainda o fai. Pero
pero ten que haber, como se di, pois, un contexto que axude. As familias cos críos tenden a falar o castellano. E o gracioso é que, por exemplo, se tú te topas, vas a Madrid e topaste cun goianés ali, falamos goianés inmediatamente, A mí xa me pasou varias veces, topármela e entón pois conectar, como algo íntimo, non? Así algo moi personal, que nos gustaba, parece que te enraíza con aquí. Faleino sempre, e que as miñas amigas, inda que estudiábamos en castellano, entre nós falábamos en gallego. Cando eu estaba no colegio interna, en Vigo, de noite, cando xa nos mandaban e era o toque de queda, entre nós falábamos moi baixiño, en goianés. Houve así unha especie de relanzamento, e unha maneira de identificación moi clara. E aquí, pois, houve durante moitos anos unha fiasta, logo hai un grupo de cine que se chama, unha especie de Bollywood galego de Goián, que se chaman o San Roquiño, e sempre falan en goianés. Entón, esta mullerciña non se lle pode pôr o nombre dunha calle que bien o merece, despois de atender toda unha vida os homes deste pueblo. O auditorio, que non ten nombre. Pois mira, hasta lle quedaba bien o nombre de Florita. Que bien merecido tean, Pero si con esas gafas de cu de vaso non miraba nin con quen iba. Xa falou con el. Ouviste, Pedanio? Ti bien sabes que eu non sempre fun viella. Ou arranxas isto, ou contolle a túa muller. Temos cinco longometraxes feitos, e outro vamos a empezar, e varios curtas. Non paramos en 10 anos, a verdad, non collemos nin vacacións. Facémolo con presupuesto cero, todo o pobo pois nos presta de todo, casas, atrezos, coches, o que faga falta. Xente moi agradecida, e despois, bueno, pois sempre están contentos do que faemos. A parte, digamos así, máis goianesa é faer unha película con actores daqui e sobre un tema que sexa cómico. Tratamos de faelo bastante en goianés, todo canto podemos para non perder esta fala tan bonita e especial que temos aquí no pobo. E, bueno, sempre facemos en todo no pueblo, nos divertimos, que é o importante. A cuestión a min que me preocupa non é si isto, claro, é unha zona, como todas as zonas fronteirizas, son zonas deprimidas, abandonadas polo Estado moitas veces, porque están longe do centro, e con grandes problemas de desenvolvemento económico, e entón ten que ir por aí un pouco, pero que non se esqueza nunca tamén a parte cultural, non? Nós non falamos nin ben portugués, nin ben galego, nin entón castelhán, iso é esquecer. E nós aqui falamos unha mistura que é o pitonés. É o pitonés, embora non seja definido, non seja, mas há palavras muito comuns entre o galego e uma mistura, galego-portugués, entre nós entendemos-nos. Agora, quem venha de fora, principalmente de Portugal, os galegos pensam muito bem, pensam que falamos camponês, pensam que... Mas nós non nos incomodamos com isso. Vêm cá, gostam, se não gostam, o problema é de quem é. Toda a vida aqui é auga, não é água. Água, e depois há quem acha isso meio estranho. Bem, em português dizemos auga, esteja em Portugal ou esteja de onde? Nós estamos aqui, dizemos auga.
auga, mas auga bebemos mais vinho. Bueno, pois o Couto Mixto, hasta das tres aldeas, que é Santiago, Rubiás e Meos, que é como un triángulo que forma, compuñen pois, a República do Couto Mixto. Dende siglos moi antepasados hasta 1864, que se firmaron os tratados de Lisboa, extinguiuse pois, as normativas do Couto Mixto. O que era a historia do Couto Mixto era de que as tres aldeas eran gobernadas por un xuiz con os homes de acordo, elegidos democráticamente, non facían o exército militar. Despois, as mercadorías que normalmente se comercializaban aquí dentro do Couto Mixto entraban todas dentro de Portugal, viñan a Turei, despois entraban de Turei aquí nas aldeas do Couto Mixto, da República do Couto Mixto, por un camiño que non existe agora en día, que chamaban o camiño privilexiado. Entón, esas mercadorías, desde o momento que entraban nese camiño, entraban hacia aquí a República, non as podían apresurar nin a Garda de España, nin a de Portugal. Home, sentímonos galegos, que non reivindicamos nada, o sea que... Pero a historia está aí, sí. A mí chamaronme hasta incluso de Cataluña, se queríamos ser independientes a todo. Nós, constitucionalmente, fomos independientes. O sea, naide foi, mas nós fomos. O sea, nós non os nosos antepasados. Acabe sendo unha das grandes industrias do noso país. Escoita, e ve o mar. Foi unha profecía. Estaba reclamándote, Manuela. E hoxe chegou esa profecía. Nestas montañas medrou o mar e chega a vida, a creatividade, a diversidade, o encontro da man e do talento de Manuela Ribeiro. Medre a Rayana Maior! Medre Manuela Ribeiro! Quando eu estava na escola primária, era habitual desenharmos os mapas. E desenhávamos o mapa de Portugal e o mapa da Península Ibérica. E, de repente, quando da Península Ibérica se retirava Portugal, a sensação que ficava era que alguma coisa tinha ficado de fora. Então, roubaram aqui alguma coisa a Portugal, era o que eu pensava quando estava na escola primária, porque para mim não fazia sentido que aquela parte de cima não fizesse parte do mesmo mapa de Portugal. Em termos culturais, não há uma diferença entre o norte de Portugal e a Galiza, e o sul da Galiza. Porque se formos tentar perceber, a cultura é exatamente a mesma, a forma de falar é a mesma. Na Galiza dizem dous é uma coisa que estamos habituados a ouvir no norte de Portugal. Auga. Na minha casa, quando eu era criança, dizíamos auga. E era muito comum dizer auga. Obviamente que a partir do momento em que vamos para a escola, percebemos que aquele vocábulo não está correto e então começamos a dizê-lo de outra forma. Mas, para nós, o vocábulo água não está errado e água também não. Aquilo que eu acho é que as fronteiras não têm de se separar. As fronteiras têm de nos unir. E neste momento nem sequer há fronteiras, portanto nós podemos passar de um lado para o outro sem sequer percebermos que já deixamos Portugal e que já entramos na Galiza.
Castromil é un pueblo, bueno, en realidad son dous, Castromil galego e Castromil castelán, fan exactamente a mesma vida, os matrimonios a maioría están cruzados, que eso é, se non une un matrimonio xa non une nada. Estamos por un enclave que hai tres fronteiras, realmente a galega, a castellano-leonesa, ou leonesa, como depende a quen lle preguntes, e a portuguesa. Evidentemente non me acordo, pero cando éramos pequenos, xa prácticamente según nacía xa te tiñan que facer o DNI para poder pasar a fronteira. Ibas andando, antes, porque claro, a carretera non estaba aberta. Cando empezou isto da Carta Verde e estas cousas, pois viñan a Policía de Ourense e a Guardia Civil e viñan a facer servicio á fronteira, fixeron un edificio, unha casa na fronteira, unha de portugueses e outra de españoles. Habería que facer realmente un estudio pormenorizado, xa non te digo ano por ano, pero bueno, máis ou menos século por século, pero realmente como o Reino de Galicia abarcaba máis alá de, bueno, hasta Zamora ou incluso un pouco máis, realmente esta zona sempre foi galega, ou galega e portuguesa, dependendo tamén da época. É como un sitio super exótico, porque vas pegando saltos de unhas formas de chamarlle as cousas, incluso de construir frases totalmente distintas. Pero entendémonos ben, sempre. Nós falamos de todo envolto, sí. Se hai que falar portugués, falas. Se hai que damoslle algo a todo. Para min era normal, non supoño que alguén que veña de fora ou tal, sí que lle choca. Realmente, é como se houbera, para nós é como se houbera dúas, porque a maioría síntese galego e falan galego, viven en galego todo o día, e o portugués, pois como é casi o mismo, realmente. E máis nesta zona, que é un portugués do norte. É moi fácil, sería como falaríamos exactamente o mesmo idioma, só que eles con acento portugués e nós con o noso acento. Non se fala castellano. Non se fala nada. Non, aquí non se fala castellano. É que incluso falando castellano pensas en galego. Estás facendo unha traducción ao mesmo tempo. Pero sempre vos ensinar, sempre falades en galego aquí. Sí. As costumbres, todo. Este pueblo realmente é un añadido que penso que debía ser de Galicia. Non só pola ubicación, senón polas costumbres e por todo. Eu síntome de todos os lados, eu convivo con todo o mundo, xa te digo, ando sempre metida nos guisos de todo. Mira que... Bueno, estas son, mira que huevos.